Eu son Rubén Maneiro Arriaga. Nacín en Catoira en 1971. Meus pais son María Teresa Arriaga Aragunde e meu pai, que xa morreu, Eloi Maneiro Lorenzo. Pois eu son o segundo de tres irmáns, teño dúas irmáns, unha maior e outra menor que a min, eu son o do medio. Criei-me na casa, fui un rapaz sempre moi inquieto, a min chamábame traste de pequeno porque era moi gamberro, pero con boa intención sempre, non? Como son os nenos. Miña nai e miñas tías e meus tíos cantaban nunha coral e, bueno, de aí, pois, escoitando na casa música, miña nai cantando e saindo cando saía a coral a cantar misas ou, sobre todo eran misas. Lembrome que cando se xuntou a coral no concurso ese de villancicos, houbera un concurso de villancicos e se xuntaron todos para cantar e logo seguiron como coral. Pois nese concurso de villancicos ainda eu non empezaba a estudiar música, pero con outros dous amigos que tiña, que éramos veciños, nos preparara a miña nai e fóramos un trío a cantar villancicos. Lembro meu, tiña menos de 11 anos eu, porque ainda non nos enseñara de oído miña nai. Bueno, eu non sabía música, nin os meus amigos tampouco sabían. Canto moi mal, a ver se me lembro. Con un sombreiro de palla a Belén foi un galego, mentras adoraba o neno, o boi comeulle o sombreiro. Belén, campanas de Belén, que os ánxeles cantan, que viva o noso rei. Cando empezou a banda por 1990, 1989, 1990, empezou a banda a tocar e eu tocaba o trombón na banda. Pero deixei-no enseguida porque era un instrumento que, bueno, que non era moi compatible ca música de gaita, entonces ao final me decidín pola flauta. Miña irmán eu fui o primeiro instrumento que houve na banda, o meu trombón e a flauta de miña irmán. E o que facía era tocaba o trombón na banda, eu chegar a casa cando miña irmán non tocaba, lle collía a flauta e ao final me decantei pola flauta. Fui un membro fundador da banda de música de Catoira. Nestes últimos anos, antes do confinamento, me chamaron para colaborar con eles en algunha obra para gaita e banda. Aí tocaba como solista. Bueno, foi unha boa experiencia coñecer os novos valores musicales catoirenses. A banda de música, desde logo, é un punto clave para a formación de músicos aquí en Catoira, porque a banda ten unha escola de música, se forman instrumentistas, onde se imparten clases de solfeo. Me dixeron se quería aprender a tocar a gaita, e dixen, sí, quero. Entonces fomos con Ramón Sumai Conde, coñecido como Ramón o Areeira, era un do grupo Os Areeiras de Catoira, de moita sona, tiñan naquel momento, e siguen tendo, entre os entendidos do mundo da gaita. Pois fomos con el, éramos 6 rapaces de Catoira, empecé con 13 anos, cando tiña 15 anos saleu o grupo a tocar fora. Eu era, bueno, pois 15 anos, os outros membros do grupo eran máis novos que a min e sempre destacaba porque nas fotos salía, claro, eu tiña 15 anos, eles tiñan 12, destacaban moito de altura. Bueno, despois, hasta que medraron eles e me chegaron a miña altura ou máis, pois sempre fun o alto do grupo. Bueno, despois do grupo de gaitas, tuvemos un grupo folk aquí en Catoira que se chamaba Seiren, chamouse Seiren, e
E logo estuve nos meus anos de estudiante en Santiago, que estudiei educación musical de mestre de primaria, e estuve en outros grupos de gaitas tamén, en outros grupos folk, e bueno, despois chegou a pasar os anos da xuventude, pois tocando de festa en festa, o sea que non me aburrín nada. Desde que empecé a tocar a gaita, tiñamos o grupo de gaitas que se chamaba Muiños de Vento. E íbamos a tocar todos os anos a Vikinga. E, bueno, pois era costumbre xa. Pero, claro, nós os gaiteiros queríamos ir de vikingos, pero non podíamos porque tiñamos que tocar co grupo. O noso mestre, Ramón Oreira, señor Ramón Oreira, sempre decía, como queres ir de vikingos, se está moito mellor de gaiteiro que de vikingo aí, subido ao barco. Nos queremos ir de vikingos, pero non había forma. E unha vez, non sei que excusa puxemos, non me acordo xa que excusa, pero un ano non fomos a tocar, fomos de vikingos. E o señor Ramón se enfadara moitísimo, pero nós fomos de vikingos esa vez. E, bueno, pasáramos en grande. Eu recordo que, bueno, tería eu 17 anos ou así, ou 18, e pasármoslo en grande. Foi a miña experiencia como vikingo, a única vez que fun de vikingo. Cando os rapaces chegan a certas edades, é moi importante que teñan actividades nas que progresen e les gusten, como o fútbol, o deporte en xeral. Eu, cando era adolescente, fixen piragüismo. Outra actividade moi interesante e que axuda a realizarte como persona e non estar neses tempos de adolescencia dedicado a cousas peores. Entonces, fun piragüista e levaba o piragüismo coa música, as dúas cousas. A música, desde logo, foi para min, para todos os rapaces que aprendimos música na miña época, foi como unha afición que nos gustaba e logo chegou a ser a nosa profesión. Do grupo de gaitas éramos 6 rapaces, 4 vivimos da música.